Pois como aconteceu xa co 125 Cabo Dano de Rosalía, esta data desapareceu de todo recoñecemento oficial a nivel institucional, mesmo académico, para a difusión e popularización da súa obra. Non interesa que galegas e galegos aprecen os nosos símbolos nacionais e se identifiquen co que representan. Tanto é así que o Partido Popular non tivo ningún problema en oporse á declaración do 24 de febreiro como Día de Rosalía no calendario escolar ou en vetar a declaración do ano 2011 como ano castelao con actividades como a exposición da súa obra plástica na Cidade da Cultura. A vista está que sobre os nosos símbolos hai quen non os quere lembrar, mas tamén hai quen non os pode esquecer. Hai quen non os quere lembrar e ten a obriga de facelo, de respectalos, de difundilos, pero prefire invocalos como a valorio dun discurso e dunha práctica antagónica cos intereses de Galiza. Rosalía e Castelao non combateron en vida os inimigos da lingua galega para que o portavoz de lingua do Partido Popular traduza castellanos de Castilla ou para que o señor Feijó, presidente da Xunta, fixese o mesmo co Alba de Gloria en sede parlamentaria. Se como dixeron... Se como dixeron, son conscientes de que o nacionalismo inherente a Castelao e de que a actividade arredor de Castelao é propaganda nacionalista, que fai o señor Feijó e a súa corte situando ideolóxicamente ao lado de personaxes como Fraga? Nós non seremos cómplices da deshonra e da confusión. Castelao foi, mal que lles pese, un nacionalista que tiña como aspiración a autodeterminación de Galiza. Que saiban os que queiran situálo como patriarca do sistema autonómico, que estarán traizoando a conciencia o seu legado político e, polo tanto, asasinando 61 anos despois da súa morte. Se Castelao levantase a cabeza e tivese a oportunidade de retratar os que onte pola mañá luxaron o seu nome nos xardíns de Bonaval, seguro que os pintaría como os vellos caciques dos seus álbums, gordos por fartos e aproveitados das desgrazas alleas, aínda que con gafas de deseño e traxes caros. 15 anos hai dende a primeira homenaxe que organizou Galiza Nova, e dende aquel momento até hoxe siga vendo quen non considera normal que a nosa organización xuvenil se preocupe por facer unha actividade como esta, como se dunha cuestión xeracional ou de modas se tratase. Nin deixamos de ser mozas e mozos por organizar este acto, nin estamos desfasados, pois vixencia, actualidade, modernidade acompañan as ideas de Rosalía e Castelao. Malamente será unha preocupación da nosa mocidade falar a nosa lingua, coñecer a nosa historia, valorizar a nosa produción cultural, explorar a nosa riqueza natural ou identificarse cos nosos símbolos se vivimos nunha sociedade que convida permanentemente ao afastamento daquilo que nos chanta no mundo como galegos e galegas. Se temos unha escola que sigue a inocular a idea do Castelao humorista, da Rosalía choromiqueira ou mesmo do Bóveda funcionario, o que non podemos é pasar sen preocuparnos por dignificar os que poden servir para despertar moita da nosa xente nova. Se o pensamento de Rosalía e Castelao estivese asumido, Galiza sería ben distinta. Mas se hoxe son quen de resistir a campaña de ocultación e manipulación é gracias á acción do nacionalismo galego. No caso de Castelao, a estrategia de enterramento exemplifícase perfectamente coas directrices da franquista Dirección General de Prensa após a súa morte o 7 de xaneiro de 1950. Habiendo fallecido en Buenos Aires el político republicano y separatista gallego Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, se advierte lo siguiente: la noticia de su muerte se dará en páginas interiores y a una columna. Caso de insertar fotografía, esta no deberá ser de ningún acto político.
se elogiarán únicamente del fallecido sus características de humorista, caricaturista y literato. Se podrá mencionar su personalidad política siempre y cuando no se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. De su actividad literaria y artística no se hará mención alguna del libro Siempre en Galicia, ni de los álbumes de dibujos de la Guerra Civil. Cualquier omisión de estas instrucciones dará lugar al correspondiente expediente. Qué poco cambiaron las mañas do poder, mi madriña. Amigas y amigos, agardamos que vos guste o acto que temos preparados, grazas á colaboración das persoas que presentaré a continuación. Aproveitemos para ler e reler a obra de Rosalía e Castelao, para agasallala, para difundila. Traballemos xuntos para ver cumpridos os seus desexos de liberdade para Galiza e sumemos cada vez máis pobo, máis mocidade á súa causa. As súas fillas e fillos políticos, por ese desexo, nos esforzamos cada día. Viva Rosalía e Castelao, viva o Día da Patria Galega. Escollín este porque foi algo que escribiu na mentres cumplía o desterro forzoso en Badaxoz e Bóveda en Cádiz, os dous fora da Galiza. Reflexe un pouco que hoxe vivimos, que a externalización volvémonos como sociedade un pouco profesionais externalizando as nosas culpas como cidadáns, sobre todo cara a política. Castelao di: lémbrome de algúns galegos que viven para seu bandullo porque son ben asisados e non sofren as inquedanzas dos demais. Parece que teñen o pesimismo dos vellos e aínda non se aventuraron en ningunha empresa. Parece que teñen o escepticismo dos que están de volta e aínda non se arriscaron a viaxar. Parece que son donos da verdade e aínda non pasaron nin fames nin sedes. Parece que triunfaron algunha loita terrible, decisiva, e non fixeron máis que fuxir diante dos perigos. Parece que merecen o que gañan e non saben decatarse da sorte que os empurrou. Parece que están capacitados para regalar consellos e coas súas sentencias egoístas acabaríase o mundo. Son comenienzudos, traballan con proveito e non conciben máis ideal que o de vivir co desafogo e sen dores no estómago. Estes son os que me dicían: por que te meteches en política? A política é unha cochinada e ti mellor estarías na túa casa facendo arte. Son galegos e non conciben que Galiza poida salvarse cunha política honrada. Son galegos e non saben que Galiza necesita unha política súa para conquerir o desenrolo normal da súa economía. Son galegos e non se decatan da necesidade dunha política que garantice a vida da nosa cultura. Son galegos e non saben que temos un destino histórico que cumprir na España e no mundo. Estes son os que din: eu non sinto a necesidade de falar galego, porque esa necesidade non se sinte no bandullo. Eu atopo me ben onde poida vivir con desafogo, porque levan a patria na sola dos zapatos. Eu non creo en ninguén, porque tampouco creen en si mesmos. Eu renego da política, porque saben que a política dá disgustos. Eu ríome dos políticos, porque cecais non toparon ocasión de lamberlles os pés. Eu non pertenzo a ningún partido, porque non queren comprometer a súa tranquilidade. Así son moitos galegos serios e sesudos na apariencia, que visten ben e saben impor respeto aos seus consocios de casino. Calquera día, un destes galegos que non quer meterse en política pasa de súpeto a ser directivo dunha entidade que defende intereses e vedelo sentado nun banquete a carón de calquera político. Moitas gracias.
Moi boas tardes a todos e a todas. Quería dar as grazas a Galiza Nova por convidarme a esta homenaxe a Rosalía Castelao. Vou proceder a ler un texto de Castelao, onde xa fai moitos anos que está escrito, pero creo que ainda está bastante vixente hoxendía. E diríalles máis, prohibíxedes o galego nas escolas para producir no espírito dos nosos rapaces un complexo de inferioridade, facéndolles creer que falar galego era falar mal e falar castelán era falar ben. Expulsáxedes os galegos das igrexas, facendo que os representantes de Cristo explicaran o evanxeo no idioma oficial, que o pobo non falaba nin comprendía ben. Refugáxedes o galego ante os tribunais de xustiza e chegáxedes a castelanizar bárbaramente as toponimias galegas. E de que vos valeu? Porque despois de máis de 4 séculos de política similista, exercida con toda a riqueza de astucias e violencia, o noso idioma está vivo. Só despois uns imperialistas fracasados. Alguns galegos de boa fé coidan que o cultivo do noso idioma é unha independenta de traballo na migración. Mas eu quero invitalos a meditar. Pensades que a nosa terra pode seguir a ser un criadeiro de carne humana para enviar ás Américas uns paquetes teustóns? Porque o noso deber está en asegurar o dereito ao traballo remunerado, para que ningún irmán noso emigre por necesidade. Pensades que os galegos poden seguir andando polo mundo e ofreceren indignamente as mercancías dos seus lombos e os seus brazos? Porque o noso deber está en armar ao povo nunha instrución primaria, profesional e técnica, que lle permitirá ser digno en todas partes, en todas as migracións resulta superior un castelán ou un galego, para falar unha lingua máis extensa. A superioridade non está no idioma que se fala, está no que se sabe, no que se di e no que se fai. Cando escreveu os poemas das viúvas dos vivos e das viúvas dos mortos. Viúvas tamén houbo e hainas nas Américas, coa ollada posta na Galiza. O poema seguinte vai de costa a costa. Pasa río, pasa río, goteo maino rebulir, pasa, pasa entre as froliñas color de ouro e de marfil. A quen coste os doces labios tan doces cousas lles diz, pasa, pasa, mas non vexan, porque entonces hai proviñas canto choraran por ti. Si souberas que extrañeza, si souberas que sofrir, desde que del vivo apartado o meu corazón sentiu. Tal me acoden as soidades, tal me queren afligir, que inda máis feras me afogan se as quero botar de min. E ai, que fora das froliñas, vendo-te lonxe de si, ir pola verde ribeira, da ribeira do carril. Pasa, pasa caladiño, co teu manso rebulir, camiño do mar salado, camiño do mar sin fin. Eleva estas lagrimiñas, se has de chegar por ali, pretiño dos meus amores, pretiño do meu vivir. Ai, quen lagrimiña fora para ir, meu ben, xunta a ti. Quen fixera un camininho para pasar, ai de min. Se o mar tivera varandas, fora te verá o Brasil. Mas o mar non ten varandas, amor meu, por onde hei de ir? Vou ler un relato de Castelao do seu libro Cousas, un relato titulado O Rifante, e que di así: O Rifante era un mariñeiro que ganaba pesos a moreas e que na súa bolsa gardábanse talmente como auga nunha peneira. En terra o Rifante non tiña caletre ningún, pero en canto poñía o pé no seu barco trocábase nun sabio. Tiña moitos fillos e moitos netos e todos a gastar porque o mar daba para todos. Ninguén lle negou o creto de bo patrón e de bo cristiano que tiña, mas ás veces parecía ter tratos co demo. Habían de largalo aparello outros mariñeiros e non habían de coller ren. Chegaba o Rifante e collía unha fartura de peixe. O Rifante era farturento de seu,
estando a piques de morrer afogado, ofreceuse Nosa Señora e regaloulle un manto de 6.000 reás, ademais da misa cantada, música, foguetes, traxes novos e comida a fartar. O rifante tiña fé na súa fada. Unha vez enfermouse e fixo de patrón o fillo máis bello. En canto volveu do mar, o fillo achegouse ao leito do pai e, tatexando de medo, contoulle que o aparello quedara trabado nunhas pedras. O rifante dixo, simplesmente, «Non teñas medo, Ramón. O mar levouno, o mar dará para outro». E despois calou e virouse cara á parede. Que confianza tiño o rifante no mar. Pero tanta fartura minguou de súpeto e a fame foi entrando en todos os fogares. Tal aconteceu cando as traíñas mataron o xeito. O rifante apareceu un día diante do meu pai, amigo seu dende nenos e ademais conselleiro. «Sabes unha cousa?», dixo. «Hai fame, fame na casa do rifante. Ti xa sabes que nunca pedín nada a ninguén, mas agora veño petar na túa porta para que me emprestes 1.000 reás. Quero botarlle un balcón novo á miña casa, sabes? E así a xente que vexa que anda en obra, non pensará que os meus non teñen que levar a boca». Meu pai, que percorreu moito mundo, asegouroulle que a fame cúrase con pan. Mas o rifante púxose teso e volveu a falar: «A vergonza é pior que a fame». E seguro meu pai de non convencer en terra a un home que somente ten intelixencia no mar. Abreu a gaveta e colleu 1.000 reás. Pero o rifante atallouno: «Non, agora non vos deas. Xa virei por eles». Na noite daquel día, velaí se sentiu unha tropa na nosa casa. Era o rifante que viña ca muller, os fillos, os xenros, as noras e os netos todos en procura dos 1.000 reás. A patulea do rifante encheu a casa toda e daba medo pensar como formarían roda demandando pan ao seu patriarca. O rifante, ca gorra encachada tras orellas, pediulle os cartos ao meu pai e, ao recibilos das súas mans, descubreuse religiosamente e, amostrándolos a todos, dixo con solemnidade: «Milla muller e meus fillos, se morro, xa sabedes que se deben 50 pesos a este home». E, sen dicir outra verba, tapou a cabeza e foise diante de todos escaleira abaixo. Escollín este texto porque pareceume moi axeitado pro tempo que nos está tocando vivir. Nel Castelao fala de cousas que hoxe xa case non existen: a honradez, o valor da palabra dada, o orgullo, porque co orgullo pasa como co colesterol: hai no bo e hai no malo. O do rifante e do bo: orgullo de clase, de caste. Pola contra, hai xentes que son orgullosas, déspotas, e eses son os que teñen o orgullo do malo, como seguramente tamén teñan o colesterol do malo. Tamén fala Castelao do home rico que, aínda sendo rico, é sensible ás necesidades do amigo pobre e non ten dúbidas en emprestarlle 1.000 reás sen que exista un papel asinado polo medio, sen máis garantía que a palabra dun home. Se Castelao escribira isto hoxendía, diríamos que estaba a facer ciencia ficción. Moitos poderosos deberían aprender deste relato. Que lean. Estamos encantadísimos de participar neste homenaxe a Rosalía Castelao nesta víspera da celebración do noso Día da Patria Galega. Imos tocar unha muiñeira que aprendimos na Fonsagrada e unha muiñeira que aprendimos dun gaiteiro chamado Ramón da Chiculateira. Para todos vós, e moitísimas grazas. Thank you.
Hola, boas tardes a todas e a todos. Grazas por estar aquí. Permitídeme, porque non tiven ocasión de facelo públicamente, que exprese en nome do Bloque Nacionalista Galego a nosa solidaridade coas familias das vítimas do brutal atentado ultradereitista en Noruega. Un regueiro de sangue é o que deixou e deixa a ultradereita fanática. En segundo lugar, expreso naturalmente o agradecemento a Galiza Nova por organizar este acto, pero tamén a participación de todos e todas os que nos acompañan aquí. Honrades a Rosalía, honrades a Castelao, pero sabede que tamén nos honrades a nós. E dito eso, é para min, como sempre, unha honra tomar a palabra en nome do Bloque Nacionalista Galego neste acto de homenaxe a Rosalía e Castelao. De homenaxe, non un acto ritual carente de contido. De homenaxe, porque nós, os e as nacionalistas, respectamos e aplicamos o seu pensamento. Facémolo neste panteón de galegos e galegas ilustres, un recinto que é necesario asistir, debe ser laico, de titularidade pública. Unha demanda que a compañeira Ana Pontón volveu plantexar recentemente no Parlamento Galego e que contou co voto negativo do Partido Popular e a abstención do PSOE. Significativo voto das posicións de calaquén. Compañeiras e compañeiros, somos un grande pobo, mas un grande pobo mancado pola historia, un grande pobo que en moi boa parte se segue a descoñecer a si mesmo. Tan é así que hoxe, para demasiados galegos e galegas, Rosalía e Castelao seguen a ser mal coñecidos. A imaxen que se ten deles é apenas unha sombra da que realmente proxectaron en vida, do seu brillo e do seu alento. A imaxe que se ten deles non é produto neutro, é unha construción ideolóxica dos mesmos que, seguindo a Nebrija, entenderon que a lingua, por suposto, a española, sempre é compañeira do imperio. Dos mesmos que aínda hoxe sitúan a orixe de España sobre as cinzas de Galiza, sobre a doma e castración do noso país. Os mesmos que, por certo, nunca leron ben o Códice Calistino. Ese códice que nos di con clareza o que foi esta nación cando era soberana, un reino moito antes de que existise España. Os ideólogos da españolización fan caricatura de Rosalía e Castelao, tencionan desposuílos dos seus rasgos máis característicos e xenuínos, aqueles que realmente os definían. Quixeron borrar da conciencia colectiva do noso pobo a súa paixón por Galiza,
e as súas clases populares, a súa paixón pola lingua galega, a súa clara concepción de que Galiza debía rexerse a sí mesma. Como que non? Esa era a concepción que tiñan Rosalía e Castelao. É, por tanto, fundamental para as e os nacionalistas galegos desvendar a operación de falsificación perpetrada polos españolistas e darmos a coñecer aos nosos compatriotas quen foron realmente Rosalía e Castelao. Rosalía foi, no século XIX, unha luz abríndose nas tebras, unha luz de futuro. Foi patriota galega en estricto senso, consciente de que o progreso material do noso povo non era posible nun estado hexemonizado por unha Castela opresiva e intolerante. Castelao foi no século XX o pensamento e acción ao servizo dun proxecto político virado para a conquista da soberanía e a mellora da vida das grandes maiorías sociais. Castelao recolleu o erdo de Rosalía e proxectouno no tempo. A obra de Rosalía e de Castelao mostran hasta que ponto nas distintas etapas históricas da nosa nación esta bella e nova nación. E lembremos aquí que este ano se celebra o 1600 aniversario do Reino Suevo de Galicia. Sí, onde o nacionalismo sempre foi unha forza moderna e vanguardista. Moderna porque non hai modernidade sen progreso e porque en Galiza non é concebíbel o progreso se non é dende o coñecemento e valoración do propio país. E vanguardista porque unha das características do nacionalismo galego é que sempre tivo a capacidade de abrir camiños, de anticipar os desafíos do futuro. Nos anos 30 do pasado século, coa ameaza do fascismo no horizonte, o Partido Galeguista de Castelao tivo a ousadía de lle propor á sociedade galega a aposta inequívoca polo autogoberno. Grazas a esa coraxe, grazas a esa ousadía, Galiza acadou na Segunda República o mesmo estatus institucional que Euskadi e Cataluña, como as nacións que tensionaban e tensionan en liderar a construción dun Estado de novo tipo, un Estado plurinacional. O nacionalismo xa era daquela o motor do país. Nunca ocultou Castelao cal era o obxectivo do nacionalismo galego: facer de Galiza un país soberano e, como tal, un país en condicións de pactar de igual a igual co resto das nacións do Estado nunha perspectiva confederal. Nacionalismo, vanguarda, modernidade, visión de futuro. Compañeiras e compañeiros, é tempo de actuar con ambición nacional, con ambición democrática. É tempo de apostar con determinación pola soberanía, a democracia e o traballo. Eses tres elementos fan parte dun todo. Na Galiza non é posible a democracia plena sen soberanía. E, dende logo, nin a soberanía nin a democracia serían viábeis sen que o traballo
e non a especulación volte a ser o fulcro que mova a economía nacional. Compañeiras e compañeiros, sigue o señor Feijóo empeñado en proclamar o seu galeguismo. Un galeguismo máis falso que unha moeda de 5 euros. Tan falso, señor Feijóo, que hoxe Rosalía e Castelao, si viviran, estarían combatendo precisamente a política do Partido Popular. O seu, señor Feijóo, non é galeguismo reformista. O seu non é máis que rancio españolismo. O empeño do señor Feijóo non é Galiza. É xustamente o contrario. O seu empeño é a negación da nación, da nosa lingua, da nosa cultura, do noso ser. Señor Feijóo, non teña, pois, mala conciencia. Os certificados de patriotismo non os expende ninguén. Os certificados de patriotismo gáñanse traballando por Galiza. E o señor Feijóo, o miredes como miredes, nin siquera amosou intención de comenzar os cursillos, que son absolutamente obrigatorios. E unha última cousa, señor Feijóo, as urnas lexitiman, mas non lexitiman todo. E se non o sabe, pregúntello ao señor Camps. Mozas e mozos, non hai nada máis moderno nin vanguardista que ser nacionalista en Galiza. Hoxe é estar polo pobo, pola soberanía, pola democracia e polo traballo. Hoxe o nacionalismo é a única alternativa para sairmos da crise con xustiza social, para conquistar un futuro no que a mocidade non se vexa abocada como única saída ao paro ou á emigración. Convócovos a que vos batades no empeño de traballar por Galiza coa mesma xenerosidade e o mesmo amor polo país que mostraron ao longo das súas vidas Rosalía e Castelao. Moitas gracias, viva Rosalía, viva Castelao, viva a patria galega.